Amigas, amigos, familia, moi boas de novo. Hoxe vou vos ler un poema dunha escritora francesa que se titula Cando botamos unha ollada. A escritora francesa é Béatrice Marchal. É unha escritora moi prolífica, cunha obra realmente moi boa, moi interesante, e cunha forma de escribir que a mí particularmente me gusta moito, porque escribe dunha maneira moi sintética, pero ao mesmo tempo moi profunda e cunhas imaxes, desde o meu punto de vista, moi ben traídas. Xa dixen que o poema se titulaba Cando botamos unha ollada. Cando botamos unha ollada entre as altas árbores que bordean o camiño, de súpeto escoitamos o murmurio leve e incesante dun bosque de verán, e pensamos que todo o que voa ao redor e se axita en sí mesmo, nun murmurio tamén leve e incesante, está demasiado mesturado co costume como para prestarlle atención. Iso é ese canto que nos preserva a profundidade e a vida dentro de nós, dentro dun bosque de verán. Cando remate todo isto, seguramente que todos veremos os bosques de verán de outra maneira, e seguramente nos deteremos nalgún momento a escoitar ese murmurio leve e incesante que, golpeado polo costume, ata agora non lle prestábamos atención. Un bico moi grande para todos e ata mañá.